moitas veces, ti e máis eu, aquí no termómetro, falamos cando nos contas características de animais, como son no amor. E hoxe imos a repasar algúns deles, non? Encántame, é un dos meus temas preferidos. Veña, pois empezamos, por exemplo, cas xirafas, non? Ese animal tan alto. Claro, estarán pensando vostedes na casa como é enamoradiza, é fiel, é romántica. Como fan? Vamos pensar primeiro como fai un macho de xirafa para atopar unha femia de xirafa. Non é sinxelo, porque as xirafas non entran en celo, non fan unha sinal que digan hola, estou, xa me podes vir aquí, estou receptiva para ti. Entón o macho achégase a unha femia, comeza a darlle empurronciños, a empuxalo un pouquiño, insiste, acata que a femia o que fai é urinar. Pero non urina así, simplesmente urina na boca do macho. É o que se podría chamar, en termos científicos, fai unha xirafa dourada. Se podría dicir así. E entón, o macho nese momento fai a resposta de Flemen, que é algo que fan os nosos cabalos tamén, que sube o beizo superior, amosa os dentes e comeza a respirar moi fortemente polo nariz, o que está vendo se hai feromonas nesa xirafa. Se hai feromonas xa fan o acto, pero o acto, pobres machos, dura 3 segundos máis ou menos, un pouquiño máis, porque se poden caer. Entón non poden estar moito tempo aí. E o macho pode chegar ata 150 veces a probar e só vai conseguir unha. Boa, non me gusta moito da xirafa. Seguimos repasando animais. Pingüinos. Dos pingüinos sempre se di que son como moi románticos, non? Efectivamente, Carlos diría que escollen ser fieis, pero os pingüinos efectivamente escollen ser fieis. Fan parellas para toda a vida, pero temos moitas especies de pingüins. En este caso estamos vendo o pingüín de coroa branca, que o que fai é, pois igual que o noso amor de antes, José Antonio creo que era, coa súa muller lle daba flores, os pingüíns danlle pedras. Anda! As femias. E se as femias lle gustan esas pedras, na Antártica non hai moitas flores, pois entón a femia vai escoller a ese pingüín como parella. Que chulo, o sea, que lle levan como un obsequio. Exacto, elevalle pedras e despois van facer un niño de pedras que ademais van ter en conta que esas pedras vayan poder drenar a auga que se derrete da neve. O sea, son mesmo enxeñeiros. E aí fican para toda a vida e macho e femia coidan dos pingüinciños. E Xiana, son celosas as femias? Que hubo por aí un experimento... Pois neste caso, este é o pingüín saltador e son prácticamente moito máis agresivos, mesmo que os machos da nosa especie cando están en época de reproducción. Forman colonias moi grandes. Entón, teñen esas parellas, pero se unha femia detecta que o seu macho está con outra pingüina, vaille ir, pero a atacar directamente a esa outra femia ata que a aparta do seu home. Pero unha cousa da que podemos aprender, despois se perdoan. Como se non pasara nada, non pasa nada, pois os meus cornos onte, pero mañán temos que sacar a nosa proxenie para adiante, así que perdooche rapidamente. Que maravilla. Me parece unha boa cousa, porque eu me quedo así. Bueno, que cousas aprendemos con Xiana. A ver, pez globo. Que fai o pez globo para namorar a unha pez globo? Esta é unha das cousas máis incribles da natureza e se descubriu hai moi pouco tempo. Os mergulladores xaponeses ian mergullando e viron estes círculos concéntricos e de feito pensaron que eran feitos por extraterrestres, porque sería perfectamente para expediente oculto de Patricia. Eses que estamos vendo, Xiana. Exacto. Pero iso o fai o peixe macho, o peixe, unha especie que só está nas costas de Xapón. Entón, o peixe vai facendo uns círculos concéntricos coas súas aletas e fai un peixe que che colle na palma da man, fai uns círculos rocío de 2 metros de diámetro, perfectos, cunha simetría perfecta. Cando remata, que podes botarse unha semana facendo isto, a femia, se lle gusta o círculo que fixo, vai poñer os ovos no interior dese círculo e aí xa o macho os fertiliza, a femia pasa del, se che visto non me acordo, e tira ata buscar o seguinte macho. Pero é unha representación brutal de ata onde chegan as especies animais para tratar de deixar os seus xenes para a posteridade. Isto recórdame a peli esta do Diario de Noa, cando lle facía unha casa, non? O peixe globo lle fai, non? Ese oquiño... Exacto. Se me está indo, non? Un poquinho, non? Exactamente, Rocío, sí, señora. Me encanta o do peixe globo. Veña, imos a seguir vendo animais. A ver, este paxaro, o mergullón. O mergullón. Este é unha das cousas tamén máis incríveis. Neste caso estamos vendo uns en Oregón, nos Estados Unidos, pero aquí na península tamén temos mergullóns. E fan esta especie de baile, o curioso que lle chaman un danza nupcial. Os mergullóns tamén fan parellas de por vida, de novo, Carlos, estás moi confundido.
fan esas parellas de por vida, pero para afianzar ese lazo comezan a bailar. Anda. E os bailes son unha pasada, porque poden durar moitísimo tempo e fan, por exemplo, como na nosa linguaxe sería o robó, pois eles, non teño as manciñas, pero fan como diferentes pasos e comezan a imitarse, xuntan os pescozos e chega un momento que prácticamente camiñan por riba da auga. Buah, é brutal o espectacular. podíceps, e os temos aquí na península. Espectacular, aí os estamos vendo. Bueno, por certo, e falando de aves, temos que falar das pobres galiñas que temos confinadas en algúns concellos galegos, aí as pobres a máis dun ano. Claro, as galiñas como son? Porque claro, sobre as galiñas temos moitos ditos así de dudoso gusto, querida Xiana, sobre se son moi promiscuas, non sei que. Como son as galiñas no amor? Pois non son tan PUTAs, como se di o dito. De feito, porque de feito, non o son. De feito, se por elas fora, terían un galo e o compartirían entre outras 5 ou 6 galiñas. O sea, son bastante xenerosas, porque o meu galo, eu polo menos non o comparto ni con unha galiña, ni con nunha xirafa, nin con ninguén. Entón, ese galo vai nas ir cubrindo a todo o grupiño de galiñas, así que non van ter esa necesidade tan imperiosa de estar todo o día cun galo e con diferentes galos. Así que non son deso que se nos chama a mulleres un pouco despectivamente. E teñen ese sistema montado, o que sí mete bastante máis medo o galo, porque o galo vai ser moi territorial con outros galos, e as galiñas se quedan con ese galo para que as protexan do outro galo por si lles ven enriba a cubrilas. E agora unha das cousas que sempre falamos neses confinamentos das galiñas, as galiñas poden sufrir porque o galo veña, dalle, bumba, e elas non queren. Non queren, normal. Bueno, querida Xiana, grazas sempre o que aprendemos contigo.